Este coro está composto por unhas 15 voces mixtas e acompañadas por violín e órgano fan distintos actos como bodas, bautizos, o que veñen sendo actos religiosos por toda a comarca. Quero facer unha mención especial a que están apoiadas pola Asociación da Terceira Idade, daqui de Oroso, comentaban antes de comenzar este acto. Dirixidas por Adrián Regueiro, os interpretan De Posada en Posada, Corre, corre a Portalico,